van facer desto unha proposta realmente, se hai algunha liña e algunha ideas claras que realmente poden levar por ese camiño. Non sei se... Sí, te explicas. En definitiva, o que estás falando é dunha regeneración ética e de a práctica dos criterios de transparencia na acción política, non? Eu creo que... E a participación tamén A participación xa non voy a mencionala porque é exemplarizante o caso de outras, non? Que intentaremos, bueno, que estamos levando a cabo en outros lugares, non? De feito, mira, unha das cousas que xa temos posta en práctica en Mais Galiza, que diferencia de outras prácticas políticas, é que, por exemplo, o noso ámbito de referencia principal é o ámbito local, o concello. A comarca é importante, evidentemente, porque, ao fin e ao cabo, hai unha convivencia, unha comunidade de intereses e de afinidades e de formas de percibir problemáticas dunha forma semellante, pero nós queremos empoderar internamente, cando menos, as asambleas, as agrupacións locais, e iso tamén ten que ser a súa traslación á relación política coa xente. Por que queremos empoderar as agrupacións locais? Pois, basicamente, porque hai que levar a política aos ámbitos de cercanía da cidadanía, unha política de proximidade, non? E onde vive a xente os seus problemas, onde percibe a necesidade de solucións, pois no ámbito do local. Logo, na acción política, creo que hai que dotarse dun grado de horizontalidade na toma de decisións o máis posible, o máis que permita a eficiencia e eficacia de cada un dos momentos, evidentemente. Pero, por exemplo, no tema das fusións dos concellos, que por aquí cerca hai algún que ainda corre ese risco, pois nós defendemos que, de acordo, máis alá do que pode determinar a lei de bases e máis alá de que teña que haber un informe preceptivo, hai que introducir outro elemento tamén, que é a consulta popular. Ainda que poidera para alguén ser ilegal, non? Porque non está previsto, pero hai que establecer unha consulta popular, hai que ver cal é a opinión da xente, porque, ao fin e ao cabo, estamos falando do seu lugar de vivencia. Creo que son medidas que poden dar a ver cada nosa forma de entender o xeito de facer política. E, de logo, tamén entendemos que unha persoa, cando fai política e cando é eleito ou eleita pola cidadanía, ten que ir, entendeme ben, espido as institucións, non? E ten que ir espido dando conta de cal é a súa situación e dicir cada ano como vai a súa situación e cando marche, tamén, marchar espido. E, de logo, tamén entendo que unha persoa que está incursa en calquer procedimento judicial non pode, ou non debería, participar na acción política. Ainda que logo sexa inocente, e é certo que a xustiza a veces é bastante cabrona, no sentido de que te poden imputar e logo non pasar nada, pero creo que a política ten un nivel de xencia moral que fai que ás veces haxa que ser exemplarizante. E pensemos que a natureza dos políticos, a natureza das políticas, ás veces o único que fai tamén é reflectir a natureza das sociedades nas que vive. Canto máis exemplarizante é o político, máis falará da calidade social, moral que pode ter a sociedade na que vive. Por iso creo que algunhas das medidas que te acabo de comentar irían nesa línea e seguro que a ti se te ocurren mil máis que suxerir. Partiu. Temos que pagar unha cerveza. Non sei, que pagar unha cervexa págase. Ademais, hai que aproveitar agora aquí este venres que subimos impostos do alcohol. Sí. Nada, se non hai ninguna consulta máis, sabedes onde vivimos, como digo outro, seguimos na Rúa Castelao. Calquera cousa que queirades aportar, calquera cousa que queirades preguntar, calquera dúbida municipal que teñades, estaremos ali para atender. Moitas gracias unha vez máis, vamos tomar a cerveza.